Bos días, señor presidente. Non sei se vostede coñece que en Galicia vivimos nunha situación de emerxencia social. Pregúntolle isto porque semella non coñecelo ou mesmo semella presidir un goberno que oscila entre a incompetencia ou mesmo o descoñecemento respecto dos problemas do noso país. Sí, emerxencia social. Temos 280.000 persoas en situación de desemprego, 350.000 demandantes de emprego, 93.000 familias con todos os seus membros en desemprego, 33.000 fogares nos que non entra un céntimo de euro, señor Feijó. O máis grave, 650.000 pobres, pobres de pobreza extrema, 120.000 en pobreza severa. E temos, e esta é a cuestión que imos a formular, por enriba do 20% dos nosos nenos e nenas no noso país que están en situación de pobreza. Exactamente de estes 73.806, segundo UNICEF, en situación tamén de pobreza extrema. E diante desta situación, señor Feijó, vostedes nos contestan no departamento da súa consellería dicíndonos que carecen de competencias. Voulle ler literalmente, son incompetentes. Esta consellería non dispón de habilitación legal nin medios especializados que lle permitan organizar un plan ou unha campaña de detección de menores en risco de desnutrición. Vostedes, unha vez máis, son incompetentes. Pero o máis grave é que cando a valedora do povo lles pregunta respecto desta cuestión, descoñecemos cal foi a información que lle deron porque chega a afirmar no último informe que vostedes non detectaron, e leo literalmente, un aumento dos problemas da infancia e ademais explican, di a señora Becerril, que cada vez que se atopan con unha situación individual, arranxan esa situación. Móvense entre a incompetencia e efectivamente non ter idea do que pasa no noso país. Eu non sei, señor Feijó, se vostede coñece que hai nenos que xa nin siquiera poden facer unha comida diaria. Non sei se sabe que hai nenos que deixan de facer actividades extraescolares, que hai nenos que non poden mercar os lentes, que hai nenos que non teñen un espazo propio para estudiar, que hai nenos e nenas que pasan fame, que pasan frío. Non sei se coñece, señor Feijó, o último informe do Consello Económico e Social Europeo que afirma taxantemente que a pobreza mata social e físicamente. Diante desta situación de problemas de desnutrición no noso país infantil, señor Feijó, que vai a facer vostede? Vai a seguir sendo incompetente ou vai a seguir negando a realidade?